Yasmina, en efecto, hoxe aquí na Ponte contamos cunha edición especial por ser o último día do ano. Damos paso aos titulares de informativo da ilusión. En vésperas das vacacións de Nadal, imos procurar que todo sexa felicidade. Por iso só recolleremos as novas que ouvíramos nos informativos. Pois eu, nesta liña, teño a primeira boa noticia. Tocou a lotería no barrio da Ponte de Lugo. E sabedes o que dixeron facer os veciños? Imos dar paso ao noso reporteiro Luís, que está entrevistando os veciños do barrio da Ponte. Que tal cual? Que nos podes contar? Tocounos a lotería. E todos os veciños decidimos entre os cartos para facer millóns no barrio. Caremos a nos reporteros para estar sans e fortes. Parques infantis para que os non se divirtan. E centro sería para que os maiores tengan atendidos. Faremos festa de chada todos os fines de semana, onde comeremos todos xuntos organizando a festa, con música e baile. E damos paso ao noso reporteiro Agá, que está en Silla. Que non nos traes, Agá? Pois aquí estamos de celebración. Cesaron os disparos, non hai bombas. Ao parecer, hai un acordo de paz. Os yihadistas recoñeceron que estaban equivocados e agora axudarán a reconstruir as vivendas e os hospitais derrubados. Non haberá máis nenos feridos! E mortos, non haberá máis mortos. Reconstruiránse as escolas, os hospitais e as vivendas. Pois sí que magnífica a tua noticia, verdade, José? Sen lugar a dúbidas. Comunícanos que temos agora conexión con Estados Unidos. Ali, o noso corresponsal Raúl. Pois vimos de ser recibidos nunha rolda de prensa polo presidente Trump, que cambiou totalmente. Aquí estamos de festa, porque xa non é racista, admite os inmigrantes, respeta os dereitos de todos por igual e, ademais, decidiu dar traballo nas súas empresas aos máis necesitados e repartirá cartas da súa gran fortuna. Esquecíame, e prohibiu as armas. Felicidades! Isto sí que é digno de celebrar. Por fin o sentido común se impón. Pois agora pasamos con noticias da terra. Estamos a ter moitos ingresos polo turismo e alcanzamos o maior número de peregrinos en moito tempo. Imos entrevistar a xente no camiño de Santiago. David, podemos contar? Parece que temos dificultades para establecer a conexión. David, oes-nos? Sí, eu escoitamos perfectamente. Por fin. Creo que tens alguna novidade que comentarnos, non? Sí, aquí pensando nos que non se ponen na guarda dos peregrinos, escoitar o que pasa neste mirador. E ti de onde ves certo? Que falas mal. Hai Kevin, hai minis. En mi país tenemos monumentos como el Big Ben. Maravilloso. Pensé que non coñeces a nosa muralla, home. Iso sí que é maravilloso. Leva máis de 2000 anos, desde a época dos romanos. Mira. Sí, francés. En París tenemos monumentos como la Torre Eiffel y Notre Dame. Sí, e nós temos a Catedral de Santiago, a Torre de Hércules, as Pradas Catedrais. Deixaron contas, mentres que non visitedes a nosa terra, non sabedes o que é bonito. E agora, xa que de rematar este informativo, damos paso á previsión meteorolóxica. Contamos tamén con un especialista medioambiental. Que tempo nos agarda? Pois en Galicia, nas zonas do interior, a calor que nos visitou semanas pasadas dixo adeus e agora voltamos a temperaturas máis habituais para este tempo. Imos ter nevadas ata en cotas baixas. Iso é bo, podemos xogar con neve, facer bonecos, así a nosas pistas de esquí generan novos cartillos, e como digo lembrar, ano de neves, ano de neves. Nas zonas costeiras de noite choverá, pero polo día fará calor a rachar. Perfecto, o que queira neve ao interior, e o que queira calor á praia. Que equivocado estaba que dixo que non chovía a gusto de todo. Desaparecerán os bancos de neva permanentes sobre a autoestrada A8. Menos mal que o tempo vai a deixar todo porque ten o que se dite non tiña traza. O ano agora poderán circular os coches sen ver accidentes. No sur de España gozarán de temperaturas máis elevadas, sen trombas de agua. As precipitacións, aínda escasas, permitirán manter a unidade do chan. Perfecto, así podrán preparar a desfeita de días pasados. E se chove, aos poquillos terán boas colleitas no campo. E agora, como nota salientable, aínda que cambie
solidaridade, amor, comprensión. Iso sí que é o verdadeiro sentido de Nadal. Pois os fillos matamos. E iso